Pasadas as 11 da mañá, un particular daba aviso ao 112 do tráxico achado. O corpo dunha muller duns 50 anos aparecía na praia da Guieira, no termo municipal de Porto do Son. Inmediatamente desplazáronse ao lugar efectivos da Policía Local e da Garda Civil, así como un equipo do 061 que tan só puido constatar o falecemento. Tamén participaron no operativo axentes da Policía Xudicial que examinaron o lugar, mentres non se procedeu ao levantamento do cadáver. O alcalde e dous concelleiros da corporación personáronse tamén no lugar para interesarse polo acontecido. Sobre as 11:30, 12 menos cuarto de pola mañán, pois chamámonos o 112, que é un veciño que estaba pasando aquí pola playa, pois que vira, unha persona, unha muller de sobre, según nos din aquí os Guardia Civil e máis a Policía Local, de máis ou menos uns 42 anos. Pois non sabemos que pudo pasar, non sabemos se morreu aquí afogada, se ven cas corrientes de outro sitio. A verdad que, pois é unha así bastante... Quer decir que non entendemos un pouquiño de que pudo pasar, porque hasta non recibimos por parte de nadie, de unha familia, que desaparecera unha persona ou que botaban en falta a alguén e tal. Incluso para nos é unha sorpresa que non sabemos, que nin onte, que ademais onte fixo moi bo día e houve moita xente aquí na playa, incluso á tarde. Supoñemos que, fora aquí na playa da Guieira ou ben de outro sitio que traída as corrientes, pois que tuvo que ser hoxe pola mañán. Á espera de que a autopsia determine as causas do falecemento, todo parece indicar que a muller puido morrer afogada e a marea desplazou o seu corpo ata a praia. A persona está completamente desnuda, polo que pensamos, que a mellor se botou a bañar ou a nadar ou algo así, non sei, pois que lle deu algo, pero son hipótesis, non podemos de momento dicir o que pasou. A primeira inspección visual realizada polos axentes determinou que levaba morta poucas horas.